viaje, xa o verás. Ábreme isto a ver que pasa. A ver, eu teño que me... A ver como é isto. Si Ah, queres, sí. eu axúdote. Mira, mira, Abre mira o o que gran traigo aquí. combo dominicano, por favor. Espera que lle Oiga, abrimos a outra porta. Pero que vostedes teñen que tocar esta noite en Santiago e no cruceiro. Pero Vides son as fresquiños, son 10 e vides cuarto e frescos. están aquí con nós. Oye, pero cuidado que esta xente vai maior, Sonia. Non poden baixar, Sí, teñen que saltar. espera, no. Como vou? Si fora eles, sí, pero as señoritas non, Vamos, tú puedes. Bueno, aquí, claro, eu non quero facer chistes fáciles O porque... meterme gravilla aquí para que me resbalen os zapatos, galloso. Dime a verdade, eu botaches aquí gravilla. non acabo de creerme que ti leve o camión hasta Castela, así con... O acabaron xa noite, si queres, levo hasta Coruña. Sí, pero bueno, ti vas pa Ourense. Bueno, Da podemos igual, falar. dou un rodeo si fai falta. Venga, vide para que Vamos, é fenomenal, Oye, que barbaridade, Tú mira como ven o camión ese, se me chegan parar os de verde. Abra atrás. Que están baixando eles e... É verdade, había non que lle poden- axudar, galloso, é que A tú terra tamén... Ai, que pouco cabaleiro, chi. Por favor, Tamén- por favor. Así. Bueno, xa quedei ben, grazas, Ahora Sonia, se non sí. chega a ser por ti, non me dou conta. O gran combo dominicano baixando do camión de Sonia Noguerol. Había que Moi lle ben. entrar moito frío, había que lle dar un sacho. Oiga, os do cruceiro de Santiago. No, estes traballan ben, moi ben. Veremos os ahora. Digo que os do cruceiro que agarden, que logo van para ali, a Santiago de Compostela. Bueno, vides todo xa. Vamos, Que ben toca esta xente. Sí. Que festa imos ter esta noite aquí no lugar. o que nos espera. Oye, que temos unha homenaxe a Ana Quiro. Tamén, Onte fixose 5 anos da morte de Ana Quiro e está Saila Durcal en directo ás 10:20 da noite. Veña, combo dominicano. Ímonos todos para arriba para o escenario que temos o gran público do lugar, o imprescindible do lugar, que é o noso gran público que nos están agardando. Por favor, Sonia. Oye, pois logo subimos á cabina do camión e desmenúzasme un pouco que un día teo cando... xa verás tú. Que tal no estaba ben? Sí, moi bien. Nos alégrome ben. Bueno, pois forte aplauso, repitamos para Combo Dominicano, que repito, esta noite van para Santiago de Compostela, pero antes queren estar aquí con nós no lugar. Bueno, ahora sí que podedes ir descansar. Descansado, porque despois de venir no camión aquí con Sonia, seguro que vides un pouco, ¿no? Conduce bien? Sí, muy bien. Sí, sí. Bueno, pues estupendo, fenomenal. Bueno, pues estupendo, que conduce moi ben e que está encantado. Esa Merche. Máis guapa que Merche. Moito máis guapa que Merche. Bueno, Combo Dominicano, un placer, Vémonos logo, de acordo? Forte aplauso. Veña, vamos co vai de gaita, se vos parece. Ide por ali, ide por ali. Pero bueno, Ide por ali, a ver si por voy favor. desigual. Vai de gaita! Vai de gaita! Empezamos!